Agora, Pilar Ramayal Fernández entrega o premio Boas Prácticas Cidadáns a Sonia González Rodríguez. Boa tarde. Bueno, o ano pasado eu recibía aquí un recoñecemento e, sobre todo, un cariño por parte dunha amiga e do proxecto Máscaras, facéndome moita ilusión e, ao mesmo tempo, sin chegar a ter moi claro se eu era merecedora desto. Este ano, facendo uso do meu tráfico de influencias, como falábamos outro día na radio, o luns pasado, tocaba a min galardoar e fago a Sonia. De Sonia vou a falar vos pouco, porque prefiro que o faga ela cando suba e que podades descubrir os motivos por vosoutras e por vosotros mesmos. Só introducir que Sonia é unha referente para mí no campo profesional e no campo persoal. Ela é unha educadora social nun próximo Concello Galego, dignificando o traballo da administración pública, acompañando as familias que máis o necesitan, que viven na contorna, esas familias que en moitas ocasións pasan desapercibidas no noso arredor ou que se non pasan só en levar etiquetas pesadas. E a maiores fai unha labor colosal e inxente de forma totalmente voluntaria pola dignificación da profesión de educación social. Ela é a presidenta do Colexio de Educadoras e Educadores Sociais de Galicia e ocupa boa parte dos seus días en levar a cabo accións que fagan que as novas xeracións de profesionais teñan unhas condicións dignas de emprego e que acaben, por suposto, repercutindo nas persoas que acompañamos. No meu caso, cos adolescentes dos que vos falaba o ano pasado, e ela acompañando as familias. Así que, sin máis, por mí que suba Sonia. Bueno, que nervios e que emoción. Gracias primeiro ao proxecto Máscaras, que o descoñecía hasta o ano pasado, gracias a Pilar, a súa recollida o ano pasado. Gracias polo convite, por recoñecemento e por facer o posible a visibilización desta labor social, cada un no seu ámbito. Quero agradecer a Pilar, que é unha compañeira e colega e tamén para min referente, compañeira de profesión e compañeira de formación das profesionais da educación social máis formadas que coñezo, entregadas e sensibles dentro do seu traballo, acompañando adolescentes. Pilar me siga acompañando nesta etapa dende o Colexio de Educadoras e Educadores Sociais de Galicia e no noso querido grupo formativo de supervisión e crianza terapéutica. Pensando no que dicir hoxe, rememorei un pouco o primeiro recordo de aprendizaxe da miña infancia, que de seguro ten moito que ver con quen son e co que fago. O miño primeiro recordo, así que creo que me fixo ser como son, é da miña abuela Lola, que era rosquilleira, e que nos levaba, nos enseñaba como meterlle algunha rosca de máis a que non podía pagala e sacarlle algunha a que as persoas que si podían, non? Son filla de albañil e de costureira, familia numerosa de 6 irmáns. Isto tamén é decisorio para construirme como persona e como profesional, porque fomos fiando pouco a pouco e moi fino nos espacios no que fun construíndome como profesional. Ademais, a prole familiar que deron as miñas irmáns fixeron que estudiase polo miúdo día a día do desenvolvemento das crianzas, incluída a agradable etapa da adolescencia, polo cal estou moi agradecida desa aprendizaxe. Cando comecei, xa hai máis de 20 anos, comecei nun programa de voluntariado de acompañamento, do que aínda hoxe día me parece que foi unha das etapas máis satisfactorias a nivel profesional. Comecei acompañando familias no poblado chabolista de Penamoa e foi ali onde comecei a rodearme de persoas e profesionais que, ademais da formación, pois tiñan esa visión digna que é necesaria de compromiso, de dignificar as persoas cas que traballo. Esa época é das primeiras das que empecé a facer un equipo de traballo importante.
Caín na educación social un pouco de forma casi casual, non? Pero moi rápido fun consciente de que esa era a miña vocación. Aprendín neses anos o que significaba o feminismo, a xustiza social e o que significaba a diversidade. Cando saín da facultade, enfoqueime tras pasar por un centro de protección de nenos e nenas do sistema de formación de protección na intervención e mediación familiar, porque as familias das que procedían esos nenos e nenas precisaban de oportunidades para ser acompañadas. A partir de aí, comecei a miña andadura nos servicios sociais comunitarios do Concello de Arteixo, no que aínda agora sigo traballando. Unha equipa de traballo nos servicios sociais que son referentes, que me axudaron a ser quen son como profesional e a seguir apoiando os soños das persoas cas que traballamos. Un equipazo. Algúnas delas aquí presentes e algúns que xa non están, pero que a súa enerxía segue presente. Pero, sobre todo, un equipo e un grupo cada día máis amplio de persoas que me deixan acompañalas no seu día a día e seguir crendo nesto que facemos e vendo nestes máis de 20 anos que eso que me dixeron un día ten resultados. Traballar no posible buscando sempre o desexable. As persoas cas que traballo, que son persoas habitualmente con circunstancias de vida moi adversas, con historias de adversidade temprana, que precisan desa mirada con brillo da señora Lola e da mirada comprensiva de profesionais que aposten por dignificar vidas de nenos e nenas e apostar por darlle o seu espacio e apoiar os seus sonos e ilusións. Estou tamén agradecida o desempeño de moitos postos políticos que foron apoiando proxectos deste tipo e deronme dende o principio a posibilidade de iniciar o que no seu momento iniciei, que foi o Servicio de Educación e Apoio Familiar de Arteixo. Persoas que, aínda que moitas veces parte do meu traballo é convencelas de apoiar as accións socioeducativas nas que nos metemos, inflúen notablemente en mellorar o noso tecido social. Sempre digo que son unha sortuda, porque me flipa o que fago, me gusta moito, sigo indo a traballar con ilusión, me encanta acompañar a vida de nenos, nenas, mulleres, familias e poder co meu traballo ofrecer ese espacio de seguridade e firmeza que faga un pouco máis sencilla a súa vida. Dende hai un par de anos asumín a presidencia do Colexio de Educadoras e Educadores Sociais de Galicia e quero aproveitar este espacio para recoñecer o traballo que xente como Pilar me está acompañando neste esforzo, que utilizamos horas do noso tempo libre para dignificar esta profesión, pero sobre todo para encargarnos de que as futuras profesionais acompañen as persoas que o precisan dende unha mirada comprensiva e asegurando a dignidade das persoas cas que traballamos. Teño que acabar falando de o gran equipo de persoas que me deixaron acompañar, que hoxe forman parte tamén do meu equipo de traballo, que acompañan, xeramos un tecido social importante que fai que persoas que no seu momento foron acompañadas agora se convertan en acompañantes de vidas de persoas que o precisan. Ese é un dos obxectivos máis claros dentro do Servicio de Educación e Apoio Familiar, que se sentirán moi orgullosas de que este hoxe aquí, non? E xa para finalizar, entre estas persoas, quero agradecer ao meu compañeiro que anda por aí, que é José Prote, porque me fai moitas veces de acompañante no día a día do traballo, moitas tortillas fora de horas para o grupo de xente cos que traballamos a diario. Moitas gracias.